Claro. Poderíamos ter todo listo para o sábado. Sí, para iso estamos. Perfecto, pois ala, a traballar. Ai, xa me esquecía. Quédanos comentar un pequeno atraco. Un atranco con bigote. É un acto moi importante e xa sabe. Xa entendo. Quere quitalo do medio, non? Vexo que nos entendemos. Podíamolo mandar de viaxe. Canto máis lonxe, mellor. Que vai a visitar o seu tío en Venecia. Miro non ten ningún tío en Venecia. Xa me parecía a min que ali había demasiada auga para un Pereira. Non se preocupe, xa buscarei a solución. Moi ben. Ata logo. Ata logo. Ata logo. Don Nicanor, todo confirmado. Sí, no bar suizo, que é unha garantía. Que tal? Non, home, necesitamos roupa máis formal, máis de vestir. Ajá. E isto elegante de carallo. Cuñado, necesitamos parecer dous vellos respetables, non dúas cupletistas. Xa está. Que? Con isto vou ir perfecto. Esa é a roupa que levaba o domingo. Recoñecería ante a primeira. Pois a ver, listo, busca ti. A ver, miro, ti non tes roupa de teu pai, ou mellor, de teu avó. Algo debe quedar. Pois veña. Ah, esta. Ajá. Que che parece? Que non, home, que non. Necesitamos parecer dous xubilados normais, non dous vagabundos. Oi, que carallo, os vellos non deben de namorarse e tampouco poden vestir como lles pete. Claro, os vellos non... Cuñado, és un xenio, acabas de dar coa solución. Ai, sí. Sí, a obra de teatro que prepara Paula. Que pasa con Paula? Ela pode nos deixar a roupa. Queres que poñamos roupa de Paula? En vez de xubilados imos parecer dous pervertidos. Que non imos poñer a súa roupa, home. A min calquera cousa me cae ben. Pero onde vas ti de minisalla con esas pernas tortas? Atende, Paula fixo a roupa dos vellos non deben de enamorarse. Seguro que ten o que buscamos e sabe maquillarnos para que parezamos vellos. E querer axudarnos? Ui, diso encargo meu. Paula, teño que falar contigo. Estás soa na túa casa? Perfecto, pois agora mesmo paso por aí, Vale, chao. Andando, cuñado. Lamas. Moi ben, señora Remedio, xa está anotada. O sábado no bar suizo. Non me falle, Home, don Antonio. Que, vostede tamén a cea, Así me gusta, a festa. Pide xuntas, como sempre, non? Moi ben. Sí. Don Antonio. Avísovos de que non quero saber nada das vosas argalladas. Pero nin que fósemos uns vulgares trapalleiros. Ui, de vulgares nada. Son de los maiores trapalleiros do mundo. Ti que nos miras con vos ollos. Verás, Pauliña, contounos un paxariño que fixeras unha roupa estupenda para o teatro. Dixencho eu, e non me fixeches nin caso. Muller, seguro que me interpretaches mal. Sí, pero agora encantaríanos ver eses traxes. Sí, sobre todo os dos vellos. Vale, pero rápido, que teño presa. Moi ben. Vai ser máis difícil do que parecía. Non velo tranquila e educada que está. Quen lles aprenderá esas parvadas aos rapaces? A televisión, seguro. Aquí están. Ajá. Pois, Paula, pero os teus compañeiros non son demasiado novos para facer estes papéis, Eu son unha maquilladora de primeira. Podería facerte pasar a ti por Antonio Banderas. Xa. Mira, Pauliña, vendo estes traxes tan feitiños, estáse-me ocorrendo unha idea. Que idea. Por que non nos deixas un par de traxes e nos maquillas este sábado, E iso para que? Pois queremos facerlles unha broma aos xubilados, non si, Miro? Que broma? Ai, sí, unha broma bárbara para morrer coa risa. E que broma é esa exactamente? Pois como son tan parviños, pensamos en darlles unha sorpresa. Así que o fundamental é que non llo contes a ninguén. sobre todo a Lurpia do Olimpia. Ou sexa que para esa sorpresa tedes que disfrazarvos de xeito irrecoñecible e Olimpia non pode saber nada. Que curioso, a min máis ca unha sorpresa pareceme unha argallada. Sí, agora que o dis ten un aire. Non, esta vez é distinto, E logo? Porque esta vez hai 100 euros para quen colabore na sorpresa. Non, parece pouco serio. E 200 euros? Dito así, semella outra cousa. A min pareceme exactamente o mesmo. Tes razón, o realmente serio serían 300 euros. Ala, cuñado, solta aí os billetes, veña. Xa sabía eu que os xubilados ian a acabar custándome cartos. Ala, que imos facer unha proviña agora mesmo. 200. Hola. Pero
ti non fixeron a compra pola mañá? Agora che conto. Entra e axúdame a poñer isto no seu sitio. Temos un encargo dos vos. Agora mesmo. Hasta loguiño. Señor Barreiro, dixeronme que era vostede o mellor pai do mundo. Será que teño asesoras con boas ideas. E estas ideas deron resultados? Van dando. Para min que Pablo nos vai dar unha sorpresa este curso. Sí, vexo a máis centrada, con menos ganas de enredos. Acabas dunha vez, nena. Ser vello leva o seu tempo, e parecelo tamén. Xa, pero eu levo aquí 1.000.000 de anos. Paciencia, cuñado, xa está rematando, eh? Listo. Aquí está xenial. Increíble. Pauliña es un artista, eh? Que che dicía eu, Tarabela? Tardaches tanto que me fixen vello. Que me devolve agora os anos perdidos. Miro, é a maquillaxe, home. Seguro que é diso. Que tal os lentes? É curioso. Vexo a Antón cun cabezón enorme e un corpo pequeniño. Miro, os lentes non teñen gradación. Xa sabía, muller, era broma. Ai, pareces unha persoa normal e todo, Miro. Agora só falta que te duches e non te vai recoñecer ninguén. Se iso é o que queres, Iso é o que imos necesitar o sábado. Ajá, de acordo. Ala, ata logo, Pauliña. Chao. Que, miñoca? Imos falar co cangallo de Nicanor. Sí, pero antes haberá que ensayar. Tens que parecer un xubilado simpático, con ganas de facer cousas, eh? Si, home, non teño ganas de facer nada agora, vou nascer de xubilado. Un momento, cuñado. Pensa na viaxe, nos cartos, na cara de Olimpia cando marchemos a Miami. Si, a cazar rinocerontes na praia. Nas praias de Miami non hai rinocerontes. Xa, pero con 5.000 euros podemos poñer rinocerontes e o que nos pete berberecho. Ala, imos ensayar. Sí. 2 caixas de Rioxa. Gran reserva. Gran reserva. 4 caixas do mellor Ribeiro, outras tantas de Mencía e 6 caixas de cava. E porto para sobremesa. 6 botellas do mellor que teñas, polo menos. Moi ben. E tamén agua, cervexas, refrescos e zumes, como sempre. Sí, señora, isto é un pedido. Pois antes de nada quero velo todo aquí. Puntual e cumpridor chegará o repartidor e dirás toda pampada. Este paspi é unha pasada. Ata logo. Vale, Paspi, chao. Os preparativos teñen moi boa pinta, eh? Ui, pois aínda non escoitou nada do marisco que imos encargar. Ui, por certo, falando de marisco, sería conveniente que eses dous percebes que ti máis eu coñecemos non se achegasen por aquí. Sobre todo Miro. É que hai algún velliño que anda delicado de saúde. Tranquilo, Miro non sabe nada. É mellor que siga así. Hola, señora Carme. Mire unha cousa, pasa vostede polo mercado para encargar o marisco? O sábado pola mañá levoche todo. Graciñas. Xa lle mando a Mónica para que lle axude a traer as bolsas. Mire, non esquezas vieiras para Gutiérrez, xa que pago o banco. E vou facer tamén un arroz con leite para o postre. Pois iso estaría moi ben, desde logo. Pásama, por favor. Pásolle co padre, eh? Ala, ata logo. Señora Carme, hola. Mire, aquilo do que falamos vai por moi bo camiño, eh? Sobre todo se vostede segue disposta a repartilo con Santa Rita. A repartir que, padre? O arroz con leite. Ui, eche moi larpeira, Santa Rita. Mire que lle digo, señora Carme, logo falamos, que aquí as silveiras teñen orellas. Moi ben, cuñado, a ver, imagina que eu son o cura e ti vaste a apuntar a cea. Eu son o cura. Bos días, querido parroquiano. Bos días, reverencio. Vaime aportando unhas centolas das grandes, que aquí está o terror das mariscadas. Que non, cuñado. Un xubilado simpático, elegante como a ti non pode ser tan mal educado, home. Vale. Boas, don párroco. Faría vostede a favor de collerme sitio na cea de xubilados? Moi ben, moito mellor, sí, señor. Recorda que é imprescindible que o padre non te recoñeza. Tens que buscar un nome que inspire confianza, Sí. Pódolle dicir que me chamo Encarnita, como súa nai. Encarnita? Non, Miro, como vas dicir que te chamas Encarnita? Non o creería. Estes curas modernos xa non se fían nin de súa nai, que vergoña. Preséntate como un empresario retirado que acaba de chegar do Brasil. Don... Sí, Facundo Taboadela, Boas. Son Facundo Mortadela. Non. Taboadela, Taboadela. Pídelle que te inscriba a ti e o teu mellor amigo, don Anselmo
Concheiro, sí, señor. E non o pasaría mellor se fose cunha amiga? Que non, Anselmo Concheiro vou ser eu, barallocas. E se ti és ese tal Concheiro, por que non te